Está vostede escoitando Radio Mendiño. Hoxe temos un programa especial polas Letras Galegas 2026. Boas tardes a todos, benvidos a Radio Mendiño. Hoxe temos con nós a escritora, periodista e activista Begoña Camaño. Grazas por acompañarnos. Quisera empezar esta entrevista preguntando como recibiches a noticia de que serías homenaxeada este ano. Gracias a vos por invitarme. Recibina con sorpresa e cunha fonda emoción. Nunca escribín pensando en premios nin recoñecementos, senón na necesidade de contar e de conservar a memoria, que agora esa voz humilde xa escoitada é algo que me supera. A túa infancia en Vigo marcou moito a túa visión do mundo, non si? Sen dúbida. Nacín no Calvario e medrei en Colla, nun momento de moita efervescencia social. O movimento veciñal e a asociación e as reivindicacións estudiantís ensinaronme moi cedo a importancia do compromiso. Alí comecei a entender que a cultura e a política tamén forman parte da vida cotiá. Antes de dedicarte plenamente ao xornalismo, estudaches magisterio? Como acabaches na radio? Pois sempre tiven curiosidade polas historias e polas persoas. O xornalismo permitiume unir iso coa defensa da lingua galega. Comecei en radios locais de Vigo e máis tarde cheguei á Radio Galega, que foi unha auténtica escola para min. Na Radio Galega participaches en programas culturais moi recoñecidos e tamén en labores sindicais importantes? Si, o xornalismo non consiste senón en informar, tamén implica responsabilidade ética. Durante anos denunciei a manipulación informativa, especialmente en momentos moi duros para Galicia, como o desastre e Prestige. Cría e sigo crendo nunha comunicación pública honesta e a comprometida coa sociedade. O feminismo atravesa toda a túa obra e tamén a túa vida. Porque o feminismo é unha forma de mirar o mundo. Participei en colectivos, revistas e movementos de mulleres, porque sentía a necesidade de abrir espazos para voces históricamente silenciadas. En Cirque ou O pracer do azul e Morgana en Esmelle recupera as figuras femeninas da mitoloxía e das lendas clásicas. Que atopaches nelas? Atopei mulleres complexas, as que as tradición converteran persoas perigosas ou perversas, simplemente por seren libres. Circe e Morgana permitíronme cuestionar os relatos patriarcais e ofrecer outras lecturas posibles, máis humanas e máis xustas. Morgana en Esmelle converteuse nunha das obras galegas máis premiadas dos últimos anos. Como viviches ese recoñecemento? Con moita gratitude, aínda que o máis importante para min sempre foron os lectores e as lecturas. A túa vida estuvo marcada tamén pola enfermidade. Cambiou iso a túa forma de escribir? A enfermidade obrígate a mirar o tempo doutro xeito. Aprendes a valorar máis a palabra, os afectos e as pequenas cousas. Pero nunca queixen que a dor ocupase todo o espacio e preferín seguir falando da vida. Grazas, Begoña, por esta conversa imaxinada que nos achega un pouco máis a túa memoria. Grazas a vos por seguir mantendo vivas as historias. Grazas a todos e a todas por acompañarnos unha vez máis. Vémonos no seguinte programa.